moitísimo. Así que No 22 ao 25 de maio, o Complexo de Monterrey albergará a 10ª edición do Ourense Sound Fest, cun cartel que aglutina o máis punteiro do panorama indie nacional, como son Dani Fernández, Viva Suecia, Siloé ou Sexy Cebras, así como artistas galegos consolidados como Xoel López ou Guadi Galego. Que esta, como podedes ver, é unha das edicións máis fortes, por iso tamén o 10º aniversario, queríamos facer algo representativo a nivel provincial. Bueno, están cumplíndose todas as expectativas. A día de hoxe, a mañá, cando salín da casa, quedaban 700 entradas para facer solá o venres, e o sábado cerca de 900. Por tanto, o tempo vai acompañar, vai ser un gran 10º aniversario. Nos obligamos a pôr a ubicación onde ven os asistentes, e temos máis dun 40% que é de fora de Galicia. Temos Asturias, País Vasco, Madrid, temos entradas vendidas en Barcelona, en abaixo en Andalucía, en Valladolid, Lleida, en moitísimos sitios. Os cales se aproveitan do desconto que temos coa colaboración con Renfe, dun 10% que temos de desconto. Bueno, os hotéis, xa como ben dixen fai tempo nunha entrevista, desde o mes de decembro, xaneiro, todo o que é os alrededores do recinto estaban cheos, en xaneiro, finales de xaneiro, principios de febreiro. Deixou claro Luís Menor que o fundamental desta proposta é que os nosos veciños desfruten dun evento desta magnitude, sendo ademais un escaparate inmellorable para toda a provincia. Amosou tamén a súa confianza en que se superarán as 14.000 entradas previstas, coa estimación de que o 40% serán de fora de Galicia, tal e como sinalou a organización. este pedazo de cartel que todo o mundo recoñece como un cartel absolutamente extraordinario, acorde ca trayectoria deste festival e acorde tamén co 10º aniversario, unha cifra máxica que ten que servir non como punto de chegada, senón como punto de partida, é dicir, esta edición que prevemos vai a ser seguramente a máis numerosa, ademais por fin parece que as condicións climatolóxicas nos van a acompañar,